A tradicional festa da Ostra de Noalla chega á súa 26ª edición, precedida polo éxito de convocatoria nos seus eventos anteriores. A Casa Forestal de As Canteiras en Noalla colleu esta mañá a presentación desta celebración gastronómica que se celebrará do 11 ao 13 de agosto en Alanzada. Unha cita xa obrigada para todos os turistas e visitantes e tamén veciños, por suposto, da comarca e do propio concello para que se acheguen esa fin de semana a Alanzada, unha zona, pois, como todos coñecedes, magnífica en canto a paisaxe e agora nesas datas tamén a gastronomía. Dende a organización sinalaron que nesta edición manteránse os prezos da edición pasada a pesar de que tanto os mesillóns como as ostras subiron a súa cotización, de xeito que a dúcia de ostras custará uns 9 euros. Os precios van a ser o mismo, podedes collelos aquí, non vamos a variar os precios, a pesar de que a ostra e o mesillón subeu de precio, os sueldos dos obreros siguen sendo os mismos ou máis baixos, pero non vamos a subir o precio de que tiñamos estipulado, o sea que van ser os mesmos precios que tuvemos o ano pasado. Creo que levamos unha boa ostra este ano, un bo mesillón, porque está nun momento de engorde, entonces, pois moi nada, o viño, vou falar tamén do viño, que é o viño o marqués, é que se leva con nós 4 ou 5 anos, é que ten unha venta moi importante, cando eu sempre me fijo, cando facemos a festa da ostra, paso polas mesas. O evento estará aberto dende a mañá ás 12 da noite durante os 3 días de duración e haberá un premio para os 3 primeiros de cada día que acudan e pidan unha ducia de ostras. A organización regalaralles a cada un deles unha ducia adicional. Así que xa saben, o fin de semana que ven, 26ª edición da Festa da Ostra de Noalla en Alanzada.